A buxaina é un obxecto simétrico que pode xirar sobre unha punta de forma perpendicular ao eixe de xiro. Equilíbrase gracias á velocidade do seu movemento de rotación. Pasado o tempo, o rozamento co aire e máis co chan fai que a súa velocidade vaya disminuindo e o seu xiro se vaya debilitando. Entón, a buxaina comeza a xirar facendo círculos sobre o terreo ata que perde por completo o equilibrio e comeza a rodar ata que se para. Para o trompo, primeiro temos que poñer o nudo que ten a corda na punta do trompo e despois pasalo atrás e apretar adiante e empezar a enroscar. ¿Alguien necesita uno? No. Yo. Amalia. Así ata que se quede todo enroscado. Para facela xirar hai que tirar o trompo hacia adiante e a corda hacia atrás. Cando se desenrola, o trompo empeza a xirar. O trompo a veces se queda rodando boca abaixo. Pero si se porque cando tiramos por delante e para atrás, o cordel va deshaciéndose e dando forza ao peón. Nese momento, no último segundo, o cordel se aquí en este cordel se deshace, se quita e dá a volta. Hai buxainas de moitos tipos. Buxainas de madeira, hai blaze, hai bembella, hai bailarete e moitos máis tipos. Blei versus buxaina. Probamos uns. Blei é unha buxaina. A continuación os imos dicir o que observamos. As diferenzas son a forma, O lanzador, a resistencia. Outras tamén son que o blei ten partes afiadas e a buxaina non. e o blei e a buxaina están feitos de distintos materiais. O Beyblade é menos resistente que a buxaina. O Beyblade está feito por unhas 3 pezas e a buxaina só é un corpo de madeira e a punta de metal. Non ten o mesmo tamaño. O Beyblade ten tornillos e a buxaina non. Teñen un tirador diferente. O Beyblade é de engranaxes e a da buxaina é con corda. Semellanzas. As dúas fan o mesmo movimento. As dúas son simétricas. As dúas funcionan mellor en terreos lisos. As dúas o ralentizan o aire ou o chan. As dúas necesitan lanzador. As dúas están equilibradas. As dúas fan o movimento de rotación. Se necesita aplicar forza para facelo xirar. O Beyblade é como un xoguete mellorado da buxaina. Por ter 3 pezas e distinto tirador mellorado é máis fácil.